En suma, a actitude de Galicia ante o Brexit é a que corresponde a unha comunidade que se sinte parte do núcleo europeo. Desenvolvemos unha actividade, buscamos complicidades e encargamos diversos informes. Quero finalizar citando o elaborado por José Manuel Sobrino Heredia, director do Instituto de Estudios Europeos Salvador de Madariaga, baixo o título Opinión Jurídica sobre a retirada do Reino Unido da Unión Europea e de sus posibles consecuencias para o sector pesquero en Galicia. E tamén o titulado Impacto Económico de la Pesca Gallega de María do Carmen García Negro e Gonzalo Rodríguez Rodríguez da Universidade de Santiago e o análisis sobre o impacto do Brexit en Galicia elaborado por a Xunta e a Fundación Galicia Europa que hoxe nos acoge que serviu de base na posición común das comunidades autónomas españolas no Comité de Rexios do pasado mes de xullo. Señoras e señores, el Brexit nos preocupa e el Brexit nos ocupa. Este foro e a personalidade invitada para inaugurarlo son buena prueba de ello. Ojalá que Galicia siga incorporando sus puntos de vista a las agendas europeas.